A Xunta e o Concello de Poio destinarán 4 millóns de euros para mellorar a rede de saneamento municipal. Esta mañá, a conselleira de Medio Ambiente e o alcalde do municipio asinaron un convenio de cooperación para levar adiante esta actuación, que contribuirá a mellorar a calidade das augas da ría de Pontevedra. Esta é unha inversión que vai a favorecer a todos os veciños e veciñas, pero hai dous sectores que son fundamentais e que se van a beneficiar desta inversión, que vai a ser o sector do mar, que tanto rompedeiros de cabeza sempre nos trae a boa depuración, o bo saneamiento, o sector turístico, é dicir, que cada vez máis, por sorte, son os veciños e veciñas, visitantes, turistas que nos visitan e en que moitas zoas pois xa non dá pa máis e hai que facer estas inversións para adaptar as infraestructuras do noso concello. A intervención estará financiada nun 90% pola Xunta. O 10% restante corresponderá ao Concello de Poio. A obra terá a súa actuación central na Seca, onde se construirá un tanque de tormentas previo ao bombeo que existe nesta zona. A función deste depósito é almacenar as primeiras augas da chuvia e evitar que rematen directamente na ría. A clave está nese tanque de retención, que é o que retén esas primeiras choivas, e iso é a clave para que esas augas que agora, cando chove moito, están chegando á ría, pois deixen de chegar á ría e o que se fai é que chegan á depuradora que se depuran aí. Ese é o objetivo fundamental da actuación. O proxecto contempla tamén a renovación dos bombeos de Porto Campelo e Miradoiro e completarase o axeitamento do bombeo de Froiz. A intención é licitar as obras antes de finais de ano para que poidan estar en marcha no 2025. Importancia máxima, e digo importancia máxima porque o Concello de Poio quérese posicionar dentro deses concellos que ten íntegramente cuberto o seu saneamento, que cumple con todos os parámetros e que nos temos que adaptar a algo fundamental como é o cambio climático. Vázquez adiantou tamén que Augas de Galicia xa ten redactado o proxecto para a construción dun novo bombeo e depósito de retención de recheo no Concello de Pontevedra. Neste caso, o orzamento superará os 3,5 millóns de euros. Pero non metamos xa todos